O meu nome é María Souto Prieto. Cando estaba a piques de alcanzar a maioría de idade, participei no programa Comenius, as diferentes voces de Europa, nunha viaxe a Sicilia e Roma. Esta experiencia fíxome sentir a acollida dunha familia italiana coa que non tivera ningún contacto previo, permitíndome ser partícipe dun anaco da súa vida e achegándome a unha cultura con trazos comúns á miña. Recordo a aterrizaxe no aeroporto de Palermo, Falcone e Borsellino, marcada pola explicación do seu nome de Gonzalo, un dos 3 profesores que acompañaba ás 5 alumnas que íamos e que nos narraba interesantes datos de todos os lugares por onde pasabamos. Recordo o traxecto en bus ata o pobo onde nos agardaba a recepción da comunidade educativa e as familias. A presenza do Etna e a particular condución en Italia mantíñame en alerta, mais isto non impediu que me sentise como na casa. Vivenciei a rutina no instituto, na casa coa familia, e nos momentos de ocio coa xuventude da vila. Os días que estivemos en Roma coincidiron co comezo de Semana Santa. Foi a parte máis turística da viaxe, presenciando tamén a manifestación cultural nas procesións do Domingo de Ramos. Na última xornada estaba programada a visita ao Vaticano como colofón final a uns días de intensas vivencias. Sería o día polo que recordaríamos a viaxe, xa que esa mañá a miña compañeira de cuarto e eu non dábamos crédito cando nos informaban que pola noite se producira un terremoto en L'Áquila. Na nosa habitación non sentiramos ningún tremor, probablemente pola orientación. Xa de volta na miña vila, recordando a viaxe e compartíndoa coa miña familia, puiden comprobar como a estampa do santuario que visitara coa familia de acollida no seu texto pedía polos terremotos. Gardo un grato recordo da viaxe e tamén do coelliño de Pascua que fixera a nai da familia e que seguro que non volverei a probar outro igual.